Que cuesta, mister, que tal? Moi boas. Hola, boas, que tal? Tranquilo, nervioso, máis tranquilo que antes, máis nervioso que antes, como está? Ou a procesión vai por dentro? Bueno, máis tranquilo que antes. Ao final, ao longo do día foi bastante fácil, pero unha vez que estás aquí xa empezas a ter un pouco máis dos nervios e, bueno, ahora que acabamos, ben, esperando xa a empezar a competir. Valoración do sorteo? Bueno, o que dixen antes un pouco tamén, creo que ao final todos os equipos queríamos evitar un pouco Madrid o Atlético de Madrid porque quizáis por presupuesto, por xente de captación que teñen, por estrutura, podían estar un pouco por encima e contentos, porque ao final queremos que un equipo do noso nivel e que podemos competir de tú a tú con eles sin ningún problema. Falas de Madrid, de Atlético de Madrid. Obviamente acabades de asinar unha temporada realmente histórica, cunha puntuación realmente espectacular. Xa foches campeón dende hai varias xornadas, tiveches a oportunidade de tempo sobre todo para botarlle unha ollada ao resto dos equipos ou aínda non? Sí, a ver, incluso co Tenerife o ano pasado xogamos nun torneo, que a verdade é que nos ganaron sendo bastante superiores, co cal ata nos ben para non relaxarnos pensando que pode ser un rival máis sinxelo dos outros que hai, e logo ao final durante a temporada xa vas vendo partidos todos os fines de semana, e agora temos a facilidade de que televisan partidos de juvenis 2 cada fin de semana, en internet moitísimos equipos difunden os seus partidos, entón ao final durante o ano vas vendo quen pode entrar en Copa do Rei, quen pode entrar en Copa de Campeóns, entón temos casi vistos, evidentemente non estudiados, pero bueno, sí que sabes un pouco, vas vendo prensa, ahora en internet é facilísimo tamén en Twitter, en calquer reportaxe que hai de cada equipo, e temos moitísima información, todos os equipos de todos, a verdade. Moita xente di, este ano ten que ser xogando na casa, como ves? Bueno, este ano temos a ilusión de que sexa xogando na casa, evidentemente os primeiros que queremos facer algo importante somos nós, pero bueno, evidentemente sabendo que xogamos contra os mellores equipos de España, pero que non debemos ter medo ningún. Eu creo que se algo ten este equipo aparte de que xogue como un equipo, que os seus ideales durante 4 ou 5 anos non han cambiado nunca, sabe o que ten que facer e sabe como quere conseguir as cousas. Pois logo se consigue, mellor que mellor, e senón ao final van a tener que gañarnos eles para que non podamos conseguir o noso objetivo. Grazas, mister. Veña, gracias a vos.